Vai. Hai que ir andando con ela. Un pouquiño de teatro. Están preparados? Sí! Podemos chorar? Sí! Podemos berrar? Sí! Podemos tirando do velo? Sí! Non que xa non me queda moito. Podemos facer o berro de Munch? Estades todas preparadas? Sí! Amigas e amigos, nós non somos seres humanos, sabes como dicir todos así? Ai, que medo! Ai, que medo! Ai, que terror! Ai, que terror! Ai, que susto! Ai, que susto! Creo que vou chorar. Creo que vou chorar. Imos facer o berro de Munch así todos. Bueno, unha cousa é dicir mal. Outra cosa é dicir fatal. Achegadvos todos pa aquí, que non temos que vamos a traballar teatro, eh? Estamos todos preparados, amigas e amigos. Veña, hai que facelo ben, eh? Que veñan por aquí. A ver, amiguiños, vinde pa cá todos. Achegádevos moito. Imos ir de viaxe ata o mundo das árbores. A nosa pilota comercial. Estamos todos preparadas? Sí! Nós non somos seres humanos. Ai, que medo! Ai, que medo! Estamos en teatro. Non somos seres humanos. Ai, que medo! Ai, que medo! Ai, que terror! Ai, que terror! Ai, que susto! Ai, que susto! Creo que vou chorar. Creo que vou chorar. E vou facer o berro de Munch. Última oportunidade. Que non somos seres humanos só. Ai, que medo! Ai, que medo! Que trema plaza! Ai, que terror! Ai, que terror! Ai, que susto! Ai, que susto! Se non che digo que creo que vou chorar. Creo que vou chorar. Ai, que dicir, se non che digo que creo que vou chorar. Ai, eu non quero, eu non quero, eu non quero, eu non quero. Está chorando! Ai, que medo! Ai, que medo! Ai, que terror! Ai, que susto! Ai, que susto! Creo que vou... Chorar! Creo que vou... Chorar! Creo que vou... Chorar! Berro de Munch. Nós somos árbores! Ai, que ledicia! Ai, que ledicia! O noso papá era un carballo que estaba triste porque as súas amigas arderan nun terrible incendio. Nun horrible incendio. Nun terrorífico incendio. Papá chorou e caéronlle as súas pelotas holandras por aquel mesmo tempo dúas botas que non lle gustaban a guerra, perdón, dúas. Catro botas, perdón, catro botas. Dúas sandalias e dous tocos fuxiron dos pés dun soldado porque a guerra é... A ver, que Ferrol ten unha longa tradición antimilitarista, vamos decir claramente aquí. A guerra é... Mala! Vamos aí co antimilitarismo ferrolano tradicional. A guerra é... Mala! Escoita Siria, Somalia, escoita Palestina, Israel, escoita Estados Unidos, Europa. Hoxe que morren refuxiados. Mala! Ten que romperse alma, ten que romperse con, ten que ser cosas. A guerra é... Mala! O vento hizo un paxariño pousou unha pelota. Choveu, choveu e nacimos nós, que nos chama todo o mundo. O Carballo. Con... Carballo con... Botas! Carballo con... Botas! Papá, non tiredes as botas dos nenos. Botádelle terra, pousades unhas pelotas e na primavera nacen árbores que le bosque a plantar. E nós falamos cas árbores, falade así. Hola, carballos con botas! Hola, carballos con botas! Boas tardes, carballos con botas. Ferrol, carballos con botas. Benvidos a Ferrol, carballos con botas. Hello, Aukin Boots. Hello, Aukin Boots. Nivel, en Ferrol hai nivel de inglés. No, por qué? Porque no interior non timos tanto inglés, si non saberedes, eh. Boas tardes, contacontos. Boas tardes, contacontos. Good afternoon, storyteller. Good afternoon, storyteller. Acento de Manchester. Porque Manchester vén por aí por aí pola praia, entón entras, o xantar non timos. O carballo con botas camiñando polo medio dun bosque topouse co famoso, co increíble, estades todos preparados para aplaudir. Graciano Miro. Carballos con botas. Carballos con botas. As árbores fan música cada vez que o vento move as árbores nace a música. Cada vez que a chuvia cae nas follas nace a música. Pero por culpa de esa música desaparece. Por favor, vai rápido onde unha neniña de Ferrol que che pode axudar a sacar a música das árbores. Como te chama, bonita? Ala dice, mira, vamos che dar a pucha dun carballo con vós. Atención, vamos coller unha flauta dunha pereira. Eu vou tocar a flauta, a música, mirad para arriba todos, eh? A ver, levantad a cabeza. Ala, que? Vades ver que era a música das árbores nesta pucha. Cando vexáis entrar a música decís así: ¡Alto carballos con botas! Vamos ya un poquiño, veña. Estáis preparados todos? Sí. No, a cabeza para arriba. Mais. Mais para así. Polo menos mirades un día ao parque ao revés. Sempre miramos a dereito. No, si podes aínda vos tiráis para atrás. Así. Aí, máis, máis. Vamos a ir. Ya preparados? Tú non tes que mirar, tú tes que mirar sempre aí. Vale. A ver quen levanta máis así. Vale, carballo con botas. Nada, non funciona. Vamos a intentarlo. A ver, vamos a facer como esta música, eh? ¿Estás preparados todos? Mira para arriba. Máis para arriba. Máis arriba. Mira la música. Ay, viene, viene, viene. A ver que levanta esa man. Está caendo árboles, está caendo música. A ver quen ergue a súa manciña. Por favor, ergue todo. Ah, alto, alto, por favor. Que viches? Viches que era a música das árbores? Onde está? Alí. Vou mirar. Ai, que bonitiña! A música das Árboles. Que hai que facer ca música? A música hai que comela, porque a música alimenta a imaginación. Cada vez que escoitamos a música de grano, alimentamos a nosa imaginación. Cada vez que escoitamos os sons, móvese o noso corazón. Cada vez que escoitamos a música, nacen historias, soñas e contos. Pero antes, amigas e amigos, timos que cociñar a música das Árboles. Abrid a boca grande. Árboles. No, abrid a boca que vades comer música. Colled a música, masticade. Non sabe a nada. Está rica, verdad? Sí. Esta é a historia do noso tres niños, Graciano Zoqueiro, que camiñando pola rúa de Ferrol topouse cunha fada que se chamaba Ana Lucía. Si me das un nome pas miñas árbores, regáloche un miramundo. Lucía dixo así: Carballo, orballo, teixo, beixo, ameixera faladeira. Mirade que lle regalou un tronquiño vello dunha mazaira para mirar o mundo a través do corazón das Árbores. Para escoitar a música das Árbores. Veciñas e veciños de Ferrol, os seres humanos deixamos de mirar a música, de escoitar a música, de beber a música, de cociñar a música, de mirar as árbores, así non sabemos nin o que é un buxo, nin o que é un bidueiro, unha aciñeira. E pregunto, mira a través do corazón das árbores? Sí. Escoitar a música das árbores? Sí. Estades preparados? Sí. Porque mirando apareceu unha lobiña que falaba así: au, au, au. O non foi falar coa lobiña. Hola, boas tardes, lobiña, que tal estás? No, tú ya non vale, hai que dicir au, au. Tarde, lobiña, que tal estás? ¡Ah! Me dice que está mal, neniños. Algo pasaría no bosque. Lobiña, que pasou? ¡Ah! Se anda tirando lixo polo medio do bosque. ¡Ah! Andan queimando as árbores. ¡Ah! Talando os bosques. Lobiña, podemos facer algo por salvar as árbores? Estades todos preparados? Sí! Nos imos ao bosque ao lomos do noso cabaliño que se chama Caramulo. Agarremos todos así, por favor. Caramulo, caramulo, ai que cabaliño máis chulo. Corre, corre polo Vamos todos así. Salta, salta polo río. Caramulo, caramulo, ai que cabaliño máis chulo. Corre, corre sen descanso. Salta, salta con brío. Caramulo, caramulo, ei busca a poesía que nacera nun carballo e tamén nun amieiro. Caramulo, caramulo, trae a música das árbores pra que a xente cante e dance como fan os bidueiros. Así todos, amigos. ¡Bravo! ¡Bravo! Vamos ao bosque. Alá veñen os lobiños, a ver. Como fan os lobos? Os osiños, como fan os osos? A ver esos osos. As serpes. Paxariños. Pío, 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 pa. Pío, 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 pa. Pío, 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 pa. Pío, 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 pa. E sobre todo as árbores. Poñemos todos así, por favor. Árboles todos. Que se moven co vento. E nos dan aire para respirar. Música para escoi. Respirad forte, por favor. máis forte. Gústavos respirar? Sí. É o noso deporte favorito. Chámanos o Messi e o Neymar de respirar. Pois imos dar grazas árboles así todos. Grazas, árboles! Grazas, árbores! Grazas, carballos! Grazas, teixos! Grazas, teixos! Compañeiro Bidueiro! Compañeiro Bidueiro! Valente Buxo! Valente Buxo! Anciña Ciñeira! Anciña Ciñeira! Pero malas novas, volveu falar a Lobiña. Que tal estás, Lobiña? Está mal, neniños. Que dices que pasou? Pequena Lobiña de Ferrol. Que as árbores dóelles a barriguiña. Por que? Por culpa do lixo que tiran os humanos. Bueno, as pipas son biodegradables. Que máis pasa, pequena loba? incendios. Lobiña, podemos salvar os árboles? Todos preparadas? Sí. Veña, vamos a limpar o bosque. Mirad, si, imaginade que isto se fixera recollida de lixo fora a este estilo. Estades todos preparados? Poñede unhas luvas, por favor. Servicio de limpeza de Ferrol. Novo servicio, se chama servicio musical. Un plastiquiño pa un saquiño. Todos aí, mau, mau. Veña a axudar todos. Unha garrafiña para saquiño, Todos a limpar. un papelín para saquiño, un plastiquiño para saquiño, outro plastiquiño para saquiño, unha garrafiña para Aprendede. Unha Mirade. Ai, la pe. A reciclar, imos reciclar, a reciclar, imos Todos así. As latas e as botellas. A reciclar, imos reciclar, a reciclar, imos reciclar. Os papel, os cartóns. A reciclar, imos reciclar, a reciclar, imos reciclar. Os residuos orgánicos. As mondas de pipas. Restos de plátano laranxa. Etcétera, etcétera, etcétera. Que hai que facer? A compostar, compostar, a compostar, imos compostar, a compostar, imos compostar, a compostar, imos compostar. E hola, amigas e amigos. Imos plantar como se planta esta arboriña. Están todos preparados? Como se planta a nosa arboriña? A nosa arboriña plántase. A ver como, chacha, Leo. Plántase así. A ver, como. Plántase así. Ah, árbore, nosa arboriña así. Cha, cha, pum, cha, pum, cha, pum, cha, pum, cha. Vamos a rejar a nosa arboriña. Como se reja a nosa arboriña? A nosa arboriña réjase? Así. Réjase así. Plántase. Réjase. Ah, nosa arboriña así. Cha, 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 cha. Como é que crece a nosa arboriña? Como crece? A nosa arboriña crece así. Plántase así, réjase así, crece. Ah, nosa arboriña así, cha, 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 cha. Como florece a nosa arboriña? Como florece a nosa arboriña? A nosa arboriña florece así. Plántase así, réjase, crece, florece. Esta non crece moito, eh? Ah, son arboriñas pequenas. Nosa arboriña así, cha, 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 cha. Hai unha chamada, unha chamada. Chaman por teléfono un momento, por favor. Silencio absoluto. Vamos a descolgar esta modelo vibración. Dígame. Que pasou? Non pode ser, imposible. Non, pode ser. Mirad, eu tamén. No! Neniños! Que dentro do cestiño meteuse o viño que quere. Queimar o bosque. A ver, ai, que medo! Ai, que medo! Se chama o trasno do lume. Podemos salvar o bosque? Sí! Árbores, estamos aquí en Ferrol. Dice que sois un poquito pequenos para salvar o bosque. Sois pequenos para salvar o bosque? No! Que quere que lle mandemos unha foto? Vámonos a facer un selfie, vale? Collemos todos así para a foto. A ver, un selfie. Vámonos mandar por WhatsApp, que temos un grupo coas obreiriñas, os teixos, as xardineiras e os bidueiros. E sí que sodes moi guapos. Estáis todos preparados? Sí! O trasno do lume quere queimar os bosques galegos. Cada vez que os pregunte, dicir así, eh? Non prendas lume. Que tedes que dicir? Non prendas lume. Els falan nas cintas e porcallas e todo. Vai onde unha erva e dille: erva, limpa o trasno do lume. Que dixo erva? Non prendas lume. Vaca, cómete erva. Que dixo a vaca? Non prendas lume. Pau, bate na vaca. Que dixo pau? Non prendas lume. Motoserra, tronza o pau. Que dixo a motoserra? Non prendas lume. Auga, xe da motoserra. Que dixo auga? Non prendas lume. Veciñas e veciños, mozas e mozos, nenas e nenos, bebedevos a auga que non quere oxidar a motoserra, que non quere tronzar o pau, bater a vaca, comer a erva, que non quere limpar o mosco do lume que quere queimar os bosques galegos, que chega o verán e vai deixar de chover. A ver como dicimos todos alto forte, que dixeste estás? Non prendas lume. Vamos a decir a rima musical. Non prendas lume, non prendas lume. Vamos rezar lugares. No San Carlos e no Caurel. Non prendas lume, non prendas lume. No Xerés e no Xurés. Monte Pindo, Fragas do Eume. Non prendas lume, non prendas lume, non prendas lume. Enciña da Lastra, Bosque de Ferrolterra. Non prendas lume, non prendas lume, non prendas lume, non prendas lume. Como vos portaste tamén nos imos de viaxe. Ímonos á Serra do Caurel. A Serra do Caurel. Ímolo dicir con palabras máxicas, nome de árboles, eh? Estáis todos preparados? Sí. Así. Carballo. Carballo. Acibro. Acibro. Teixo. Teixo. Freixo. Freixo. Hérbedo. Hérbedo. Aciñeira. Aciñeira. Bidueira. Bidueira. Buxo. Buxo. Etcétera, etcétera, etcétera. Etcétera, etcétera, etcétera. Que sabedes que significa? Eucalipto, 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 eucalipto. Por aquí ben sabedes do eucalipto. No Caurel vive unha fada que se chama Oureliña. Oureliña, escoitad a súa historia. Oureliña hoxe soñou con un bosque de cartón e con lápices de cor aí aquel bosque la pintó. Oureliña hoxe soñou con un bosque de cartón e con lápices de cor aquel bosque la pintou. Baixo home alí chegou e todo nublou. Oureliña cunha goma aquel lixo ela borrou e as árbores sorrirán naquel bosque de cartón. Oureliña se soñou con un bosque de cartón e as árbores sorrirán naquel bosque de cor. Ai, sabedes que pasou? Que mentras estábamos no Caurel, a Lobiña dixo, os papás dixeron: mira, nós non vamos en burro nin de milagro, eh? Nin que nos toca a lotería, nós vamos en limusina ao Caurel. Pero na limusina entrou a famosa Lobí, Ya. mordeu a orellí, Ya. os transformou en lobí. Ya. Estades todos preparados, adultos? Vamos aí. Hola, boas tardes, que tal estades? Ben. Vamos a repetir, eh? Hola, boas tardes, que tal estades? Que decides? Para nada. No, tampouco tú. Que decides que pasou? Que xa se acabou a costume do arroz con leite en Ferrol. Que ahora comedes contacontos. E tamén cantores. A eso das 6:30 da tarde. Por favor, neniños, axudádeme a min, eh? Estáis todos preparados? Vamos dicir así, nenos, axudade para dicir a mamis e papis, eh? Mamis! Mami! Papis! Papi! Tías! Tías! Tíos! Tíos! A vos. Non comades contacontos! Non comades contacontos! Non comades cantacontos! Non comades cantacontos! Nin asados! Nin asados! Nin guisados! Nin guisados! Nin en caldeirada! Nin con arroz con leite! Nin con arroz con leite! Un, dous, tres. Comede, nenas e nenos, abrazos amiguiños, Abrazos amiguiños, abrazos amiguiños. Comede, nenos, abrazos amigos, veña. Abrazos amiguiños, abrazos amiguiños, abrazos amiguiños. Comede, nenos e nenas, abrazos amiguiños, abrazos amiguiños. Nos está dormindo a Lobiña, ca nana das árbores, mirade como queda dormidiña. Escoitade. Carballos castiñeiros, loureiros, Facede así, facede así. O teixiño máis luguso, pereiras e sobreiras, estas árbores fermosas, cando o vento bate as polas, que lle canten unha nana, cando a chuvia cae nas follas, que lle canten unha nana, que lle conten unha esta pequena zona, xa pecha os olliños. Oh. Que pasaría, amigos, si cando dormimos aos nenos lles cantáramos todos os nomes das árbores galegas? Cando foran maiores as amarían, as respetarían, as cuidarían. Vamos seguir cantando. Ímollo dedicar a ese pequerrachiño que está aí. Estas árbores fermosas, cando o vento bate as polas, que lle canten unha nana, cando a chuvia cai nas follas, que lle canten unha nana, que lle conten un contiño a esta pequena fada que xa fecha os olliños. Ai, que susto! Niños, rematou a viaxe. Temos que voltar dende o Courel. Tranquilos, que aínda hai viaxe. Pero vamos a merendar. Primeiro invitamos a merendar. Estáis todos preparadas? Sí. Mazá! Mazá! Ah. Pera! Pera! Ah. Ameixa! Ameixa! Ah. Cereixa! Cereixa! Ah. E chantada! Cenoura! Cenoura! Leituguiña! Leituguiña! Gominola! Unguimos a vaquiña que hai que apoiar os gandeiros galegos. Vamos aí todos en defensa da nosa gandería. Un, dos, tres. Vasiño de leite. E estamos todos preparados porque volvemos dentro Courel a Ferrol nunha lección de xeografía no noso libro que se chama Caramulo. Todos aí. Caramulo, ai que cabaliño máis chulo, corre, corre. Imos dicir nomes de lugares dende o Caurel ata Ferrol, porque moita xente non distingue xa o lugar sin ver. Estamos preparados? Pía Paxaro! Pía Paxaro! Alto do Boi! Alto do Boi! Río Lor! Río Lor! Río Miño! Río Miño! Ribeira Sacra! Ribeira Sacra! Serra do Faro! Serra do Faro!. Vamos logo polas terras de Lugo, oh. Vamos, non nos corremos. Vamos. Caramulo, caramulo, ai que cabaliño máis chulo. Corre, corre polo campo, salta, salta polo río. Porto Marín! Caramulo, caramulo, ai que Porto Marín! Porto Marín! Lousada! Lousada! Lugo! Outeiro de Rei, terra de Manuel María! Outeiro de Rei! Terra Chá! Terra Chá! Vilalba! Vilalba! As Pontes! As Pontes! Ortigueira! Ortigueira! Valdoviño! Valdoviño! Un, dos, tres! Chegamos a Ferrol! Chegamos a Ferrol! Chegamos a Ferrol! Chegamos a Ferrol! Como no, cabaliño! Chegamos a Ferrol! O señor López de Ferrol Porta, vendeunos unha máquina con un traje o señor vello Barcón. Pero podemos cambiar. Claro. O meu compañeiro que tiña bastante buenos días, porque me parecía para mí. Pa despedirnos, Cada un vive no atención, tempo que lle imos parece. contar un contiño sen palabras, vale? Estáis todos preparados? Poñed as mans. Solo se vai escoitar, eh? A musiquiña, unha pandeireta. Vamos, temos que facer todos sin decir unha sola palabra. Poñed as mans, por favor, vamos a enseñar a música. Ahora facemos todos así, eh? Teatro sin palabras, mimo, eh? Atención todos así, por favor. Todos os días as árbores baten no noso cora. Están preocupados por culpa da contaminación? Tenemos a chave que se chama Imagina. Un anaco do noso cora. E o regalamos á natureza. Plantando moitas árbores. Non tirando máis li. Abrazando as árbores. Collede e facede todos así. Chave! Chave! Cliqui! Cliqui. Riqui! Riqui. A ver se lanzades alto, eh? Vamos aí todos. Vamos lanzar forte o corazón ás árbores. Aí, ponlle un poquito de máis emoción. Vamos a mai, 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 vamos aí. Preparados. Listos. Decimos así. Amiguiña! E xa decía aquel refrán que é de ben nacidos ser agradecidos. Despedímonos. Primeiro vou regalar un anaco ao meu corazón. Poñed as mans, por favor. Silencio absoluto, eh? Oh, bonito. Pregunta. Queredes ver o meu corazón? Sí. De verdad? Sí. Segunda pregunta. Hai un hospital por aquí cerca? Estáis todos preparados? Arrancamos o corazón, sí ou non? Sí. Vamos a operar, non hai lista de espera. Si todos nos operamos a nós mesmos, se acaban a lista de espera. Doctor Carballo. Concentración. Arranco. Segunda pregunta. Pode utilizar aquí un helicóptero de urxencias? Sí, seguro. Sí. Porque o caso é máis grave. Temos que extirpar. Estáis todos preparados? Sí. Aquí va a saltar un poquiño de sangue. Non vos dá, non vos mareades, non. No. Estamos todos preparados? Sí. Estáis todos listos? Sí. Sí. ¡Ay! Vamos a ter unha transfusión. Abrido o voso corazón. Vade recibir a música das árbores no voso corazón. Tedo ben aberto. Mamá, papá, meu mozo, miña moza, meu tío, meu avó, pon a orelliña no meu peitiño pa escoitar o meu corazón que ten a música das árbores. Imos presentar as árbores que participaron. O cestiño de Salgueiro. Aplauso para Salgueiro, por favor. Unha flauta de Pereira. Aplauso para Pereira. Pau de Acibro, druida. Pandereta de Castiñeiro. O noso burro de... De... Caramulo, caramulo, ai que cabaliño. Bidueiro. Mazaira. Teléfono móvil de Sobreira. E as dúas Zocos. Bidueiro. O corazón. Teixo. Un aplauso para o corazón de Teixo. E a grande protagonista del día, Álvaro Cunqueiro, por ollar unha cerdeira como bota en flor, un diga enamorado vou. Decía don Avilés de Taramancos: imos plantar unha cerdeira nova. Témoslle que dar esa alegría ao vento. No papel. Concertina de Cerdeira. ¡Vamos todos aí! Proxecto A Música das Árbores. E ahora atención, porque nos imos Anxo Moure, Servando, agradecidos. Vamos a dar, se quere algún neno, nena montar no burriño caramulo, facemos un pasiño por aquí e creo que vai ir desde logo máis Mais hola, estamos en Estén na Rúa, cuarta edición do Festival Internacional de Teatro Amador Galego, que trae Día Máis Eu Teatro, Asociación Cultural e Artística de Ferrol, ás rúas e plazas de Ferrol. Agardamos que as actividades que estamos a facer neste festival sean do agrado de todos e de todas vostedes. A nosa intención é traer a pé de rúa tanto teatro amador de diferentes puntos de España a través dos grupos que están aquí presentes e outros que virán mañá, e outros que están a preparar a obra de teatro que se vai a poñer en escena ás 8 do serán no Centro Cultural Torrente Ballester. Se alguén quere asistir ao teatro, ten as entradas de balde na taquilla dese centro. Agora imos a dar un percorrido por a praza e logo faremos un pasarrúas con dirección á Praza da Constitución, donde teremos un sketch teatral, posto que o centro neurálxico son estas dúas plazas, a Praza da Amboaxe e a Praza da Constitución. Como decíamos, Día Máis Eu Teatro organiza este festival de teatro amador e artes escénicas nas rúas. Esperamos que todos nos sigan porque mañá seguiremos a pé de rúa e a pé de plazas. con máis teatro amador de máis grupos de distintos puntos de España. Asimismo, decirlles que mañá pola tarde teremos unha ruta polo camiño inglés polo centro da cidade. Seremos conducidos por un guía turístico, Se Cree Galicia, e que nos levará hasta o torrente Ballester, donde ás 7 da serán teremos outra obra de teatro levada a escena polo Ruiseñor, Compañía de Teatro da Coruña. Vamos a seguir entón. Vamos a plantarnos primero. Conservando el Moure. Faced así todos, por favor, que nos vamos a plantar. En principio éramos nós, as árbores. As árbores. Veña, que ten que sair un poquiño mellor. En principio éramos nós, as árbores. As árbores. Grandes. Grandes. Pequenas. Pequenas. Fortes. Fortes. Verdes. Diminutas. Gigantes. Gigantes. Despois chegastes vos os seres humanos, que tamén eras así. Grandes. Grandes. Pequenos. Pequenos. Fortes. Fortes. Febles. Febles. Diminutos. Diminutos. Gigantes. Gigantes. No principio como vivimos, nós éramos sombra, vos erades poesía. Como Manuel Marí. Como Rosalí. Humanos e árboles nos abrazamos así. Cruzad unha mano con outra, por favor. Abrazar as árbores, abrazar as árbores, abrazar as árbores, abrazar. Pero os humanos taláronos e queimáronos. E as árbores choran. As árbores choran. Ata que un día, unha neniña de gran cor, ah? Ven, neniña, ven, corazonciño bolboreta, que tiña bolboreta na camiseta. Mirade, quedou dormidiña debaixo. Ai, non quere. Quen quere vir? Quen quere vir? Axudante, ven. Bueno, fun eu. Un homiño de pequeno cor, ah? Quedou dormidiño dun árbore que estaba chorando. Do. E árbore entrou no seu cor, ah? Do. E cando eu despertei, decidín plantarme. Cando todos me vistes a min, poñemos todos de pé, ahora sí, todos de pé, vámonos plantar todos de pé. Un, dos, tres. Plantarnos, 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 todos plantarnos, abrazar, imos abrazar, todas as árbores imos abrazar. En contra dos incendios, plantarnos, da contaminación, plantarnos, das guerras e das fames, plantarnos. Vamos, vamos. Sí, vámonos, vámonos.